A segunda división B contra o Almansa. A gran cita histórica é o domingo ás 6 da tarde no estadio de San Lázaro da capital galega. O Cidade de Santiago está a un gol da división de bronce do fútbol español. O tanto de Rico en Almansa pode valer ouro para o ascenso de categoría. Marcar fora da casa sempre é unha vantaxe importante, pero no equipo compostelán creen que a eliminatoria está aberta tralo 2-1 da ida. A directiva e os xogadores queren o maior arroupamento desde as bancadas. Como na anterior eliminatoria contra o Monzón, as entradas pro público retiradas por anticipado teñen un valor de 10 euros, 15 o día do partido, pero os socios poderán retirar entradas a 5 euros para amigos ou familiares. Os socios e os menores de 18 anos entran gratis. Sobre o estado dos xogadores do conxunto compostelán, como son os casos de Tachi, Seoane e o capitán Rico, haberá que esperar ata momentos antes do encontro para saber se Luisito pode contar con eles para xogar o decisivo partido. Os problemas físicos, unha teima que arrastraron os santiagueses durante a segunda volta da temporada, son a principal preocupación. Andrés por parte dos locais e Churre e o dianteiro Gregorio do Almansa son as baixas seguras por sanción. Jano volve pros da casa tras cumplir a sanción pola expulsión na anterior eliminatoria. O colexiado asturiano Pablo González Pérez vai dirixir o partido deste domingo a partir das 6 da tarde. Espérase que uns 200 afeccionados albaceteños acompañen o Almansa nas bancadas do estadio multiusos de San Lázaro.